Co gallo do seu 35 aniversario, Ámbar amosará parte da historia deste gran proxecto a través dunha exposición retrospectiva que se poderá visitar ata o 15 de decembro na Casa do Concello. A mostra estará composta por 15 obras elaboradas no taller de Ámbar que combinan texto, pintura e fotografía. Con esta exposición o que queremos é transmitirlle á sociedade en general que Ámbar leva 35 anos traballando na comarca. É unha exposición de flases, de vivencias, de actuacións, de cousas que foron pasando ao largo destes 35 anos. Non se pode recoller a historia dunha asociación ao largo de 35 anos de forma minuciosa. Entonces, nós tratamos de facelo dunha forma vistosa e que ao mesmo tempo con mensaje. A intención do Concello é seguir a colaborar, pero non só na organización de actos conmemorativos, senón tamén na toma de medidas para conseguir unha accesibilidade e igualdade reais. Que despois de tantos anos, creo que non só ten feito moito por as persoas das que se ocupa, sino pola sociedade ribeirense barbanzana en concreto, non? Creo que temos avanzado moito, pero tamén creo que asociacións como Ámbar sempre son as que nos fan ver os erros que cometemos, son as que nos fan ver o moito camiño que todavía queda por percorrer e, polo tanto, en eso estamos, en colaborar en estas actividades, pero tamén nas que verdadeiramente preocuparon e siguen preocupando nestes 35 anos, non? Que temas tan importantes como a accesibilidade, temas tan importantes como buscar a igualdade. A apertura da mostra terá lugar este venres, día 1, ás 7 da tarde.